Queríavos enseñar algo no que ando a argallar. Este é kéfir. E isto é un nódulo de kéfir. Aliméntanse do azúcar do leite, o sea, da lactosa. Pois isto é un nódulo de kéfir de leite, pero posto en nata. E o que conseguín é unha nata probiótica fermentada con un nódulo de kéfir. E eu o que quero facer agora é conseguir facer mantequilla con kéfir de leite, o sea, mantequilla fermentada, probiótica. Tuve que cambiar de cacharro porque fixo unha cañeira na cociña. En canto empeza a separarse a parte sólida do suero da nata, salta por todo. Agora o que nos quedaría sería lavar isto en agua e xuntar a parte grasa e facer mantequilla. Agora hai que lavala en varias aguas. Canto máis a laves, máis suero lle eres capaz a sacar do interior de toda esta grasa, non? E canto máis suero lle saques, menos probióticos vai a ter e máis che vai a durar na nevera. Entón, ti decides. Canto máis a lavas, máis dura, pero ten menos probióticos. Estaría ben que non lle dera moito o aire. Entón, podela agardar en un papel de estrasa e canto menos lle dea o aire, canto menos contacto co aire teña, moito mellor, porque che vai a durar máis. O sea, mantequilla de kéfir é outro nivel porque ten o seu ligero toque ácido e o sabor a kéfir que ten o kéfir. Isto está moi bon.